minutos da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato, neste a Voltas co Prato 296, xa non queda nada para o 300. Se ainda non nos seguides nas redes sociais... Bueno, entendo que estades de vacacións. Igual non andades co móvil, pode... É normal. Pero seguídenos, por favor, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos en todos os programas do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Unha é super maravillosa e outro... Anda aí. Que pasen, por favor, Xulia e Begoña. Un aplauso para eles. Non entendemos. Non entendemos nada. Espera. Que? Que me trabuquei menos que a ti? Pois... Eso é certamente cuestionable. Quero dicir, Iso é certo. para ser presentador sustituto, ben. Vou che dicir unha cousa, gañotas. É moi difícil o que fas. Menos mal. No, espera. Quero un tachán, por favor, un tachán, porque... Vou marcar este momento en un calendario, vou gravar... E fai no ben. Bueno. Ahora falta ver como cociñas. Bueno, cada un o seu, entonces. Sí, claro. Bueno, pasáchelo ben. Bueno, tiven... Non sei, claro, sí, disfrutei, non, sí. Tiveches momentos. Sí. Sufríchelo. Eu sei que en algún momento pasou mal, porque era a primeira vez que o presentaba, pero fixo moi ben. Estamos moi contentos de que o fixerse, de verdad que disfrutei moito contigo. E tamén me rin. Vamos ao tema. Tamén me rin. Hola, que tal? Hola. Hola. Benvida. Cuánto tempo? Benvida. É que non vos vistes vos, claro. Moito tempo xa. Non Xa non sabía quen era. Claro, non estiveches ningún día que estivera el No. presentando. No. E non o viches desde a casa. A min gustaríame un día que presentara que tú cociñaras. Outra máis. Mira, vamos a dedicarnos ao noso, imos cociñar a ver que nos trae Jorge de Santiago. Hola, son Jorge de Santiago de Compostela. Estou aquí para propoñervos cociñar cun produto moi característico da cociña galega, como é a tenreira galega. E vou vos propoñer cociñar un pepito de tenreira. Con eses ingredientes ben seleccionados, só queda pois montar o prato. Abrimos o pan, colocamos a carne en riba para que empape ben o pan co seu xugo. Imos facela na grella, na prancha ou fritila. Arriba da carne vai o queixo para que funde coa temperatura. Gústame engadirlle algo de cebola pochada. Xa temos unha bomba de sabor aí, moi sinxela de elaborar, pero ao mesmo tempo moi saborosa. É un pemento verde fritido. Esa é a miña versión do pepito de tenreira. E a ver o que facedes vos a partir de aí. Moito ánimo e moita sorte. A versión de Jorge está ben, a miña é comelo. Pero bueno, estou moi indignado, de verdade, moi indignado, con que en case 300 programas non fixeramos un bocata de pepito de tenreira. Como non se nos pasou pola cabeza? En que momento non... Pois tiña que vir. Tiña que vir, claro. Jorge. Tiña que vir, Jorge. Realmente encanta má receita, Jorge, porque é algo que todos comimos algunha vez. E con pemento verde a mí me encanta. E con pemento está... E con queixo San Simón, que dicía, eso vai estar espectacular. É un prato super típico, pero nós aquí como lle damos voltas ao prato, a ver que fan os nosos cociñeiros. Xulio? Pois eu que conste que o pepito é un dos meus bocadillos favoritos. En serio? De verdade. Bueno, ti eres moi de bocatas. Sí, pero o pepito é moito das 3 da mañá. Sí, de cando volves ou tal. Sí, é de alimentar unha familia o pepito. Exactamente, un bocata de vostede, como diste, non? De tratado de vostede. De tratado de... aí está. Pero, como sei que a miña compañera é moi fanática deste tal, voulle ceder ese honor, eu voulle facer un guiño aos veciños portugueses, eu vou facer unha francesiña que tamén leva un poquinho de carne de tenreira. Vai facer unha francesiña que eu creo que vou versionar, Vas facer unha versión da francesiña. Se hai veciños portugueses ou portugués vendo o programa, pedimos perdón por adiantado, pero vai ser a versión de Xulio Mato da francesiña do norte, non? Que fan sobre todo de Porto para arriba, vale? Que nos encanta, que nos encanta. A min flípame a francesiña. Xulio, francesiña, Begoña? Eu vou facer o pepito. Xa que cho cedeu, non? Bueno, cedeu un pouco. Porque o dice él. Pero a ti gusta o pepito. Sí. Gústame, encanta por bocadillos. Vale, moitísimo. A diferencia deste é que vou facer o pan. É que pan vas Entonces, vou facer un pan francés, tipo baguette. Vale. Se for unha baguette? Que é o típico que se usa para o bocadillo de pepito, sí. Vale, gústame a idea. Vamos a aprender a facer pan para o pepito, vamos a aprender a facer unha francesiña estilo Silleda. Cociñamos pepito de tenreira. Hoxe na Voltas co Prato marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos alá. Bego. Mira. No, espera ti. Begoña, antes de entrar, díxome, non me molestes. Non me molestes. Sí, é verdad. Todo o que diga agora pode ser verdad ou non, a ver. Que vou estar moi agobiado hoxe no programa. Non agobiada, quero
concentrada porque quero explicalo moi ben. Queres explicalo ben? Sí, e tú a veces louques un pouco. No, ti non. Vale, entón, empeza a explicar. Mira, vamos a empezar. Mira, isto é un polish. Vamos a explicar, isto é un polis, gracias. Vale, é un polis que se usa para facer, é un prefermento. Que se supera como unha masa nai. Xa fixemos algún, no, é un prefermento. Un prefermento. Unha masa Eso nai. foi o que che dixen que non me fixeras. O sea, xa mo acabas de facer. Entón, é unha masa nai. É unha masa nai. Non é unha masa nai! Pero por que me volver louca? Vale, é un prefermento, veña. É un prefermento, entón o que facemos é, ves unha boliña, un gramiño de levadura de panadeiro, levadura fresca, vale? Pero se aí sale o pan, porque non é masa nai? A ver, mira, vouche explicar, non me compliques a vida. Mira, a mesma cantidad de fariña que llevamos a botar, non sei ningún que me preguntaches. A mesma cantidad de fariña que llevamos a usar de auga. Neste caso, pois serían 250 gramos de fariña e 250 gramos de auga. Entón, botaches levedo de panadeiro, 250 gramos de fariña e 250 gramos de auga, non? Claro. Ora, remexemos e repousámoslo en neveira 12 horas. Vale? Ah, vale. Eso ten que quedar na neveira 12 horas. Na neveira 12 horas. Entón, despois quedará así. Sí, pódelo abrir. Vale, despois queda... Porque cheira mal, non? No, vai cheirar mal. Por que me dices todo? Abriu. Ei! Estoupou. Claro, fai... Tú vache suerte que... queda así, non? Está tranquilo, sí, queda así. Para que vexa, a ver se o pode ver a xente da casa, porque realmente queda super líquido. Pono aquí. Verdad? Queda como... Aí. Aí está vendo a xente na casa. Ves como levanta as burbujiñas? Sí. Aí, e agora o que facemos é... Iso despois de estar 12 horas na neveira. Sí, ahora vamos a botar 500 gramos de fariña, así, nunha parte. Vamos botar este prefermento. Moi ben. Vale? E 330 de auga. Vale, máis auga e máis fariña. Sí. Do que máis auga, máis antes fariña. de facer E agora o vamos polis. ir mezclando. Vale, hasta que facemos unha masa, vale? Vale. Que nos ten que levedar. Entón, este prefermento, este polis, para que sirve exactamente? O sea... Pois mira, realmente o o que fai é que nos quede moito máis esponxoso o pan, que nos quede a corteza moitísimo máis crujiente, e que non teña... Tú, cando fas un pan partindo dunha levadura, vas usar moitísima máis levadura. Espera, que diferencia hai cunha masa nai? Pois a masa nai simplemente está formada por fariña e por auga. Vale, fariñas e augas. Non leva ningún tipo de levadura. Ah, vale, este botache de levadura... Ningún tipo de levadura, nin de panadeiro, nin química. Entón non lle podo chamar masa nai? No, porque fai a fermentación ela sola. Vale. É que te teño dito moitas veces que hai que alimentala. Vale. Pois esa hai que alimentala, hai masas nais de moitísimos anos. Entón, queda aquí a nosa Begoña facendo o seu polis, fermentando, preparando os seus moletes. Unha masa. A súa masa, que eu creo que é unha masa nai. Pero bueno, marchamos con Xulio Mato, veña, imos alá. Oi, que buena! A francesinha. A francesinha. No, pero non sei se é de Kim Barreiros, Moito bailamos estes días sin ti. Sí. Non sei se é o Kim. Parteime de bailar. Pero fixeronche bailar, sen min. Mira. Sí ou non, bailaches? No. Vale. Era como faltaba. O que che faltaba, non xa bailar, presentar e bailar. Bueno, mira, contoche. Primeiro de todo, vouche contar a salsa da miña francesiña, vale? Porque non vai ser a salsa habitual da francesiña que teñen os portugueses, non? Eu, con todos os respetos, a min é un pouco agridulce demais. O sea, ten un toque así dulzón que non me... O sea, o mollo portugués a ti non che... A mí non me acaba de... A min, personalmente, cuidado, que se ten éxito, non será porque... Pois mira que a min sí que me gusta, Bueno, claro, pero ti tamén és un enchedoiro, ti metería todo para dentro. Te digo, joder, que non digo que sexa unha salsa mala, porque o gustaría a tanta xente, non vou ser eu quen diga que é unha salsa mala. Te digo, falo do meu gusto personal. Vale. Entón, fixen un sofrito de allo, cebola e zanahoria, vale? Vale. E por outro lado, metín nunha bandexa de forno dúas carcasas de polo, outra cebola e outra zanahoria, que esas verduras, unha vez asadas, metinas aquí tamén. Vale. E un poquinho de tomate. E aquí teño o caldo resultante de eso que metín no forno, vale? De todo o forno. Ese sosos, esa verdura, despois puxenos a cocer. Mira, moito caldo, Este é un caldazo, Este é un fondo oscuro. Por eso metín no forno para que quedara así oscuro, vale? E por outro lado aquí teño dúas tixoliñas, vale, un poquinho de aceite, e como non vamos meter lingüiza, vamos meter unha salchicha fresca desas de... Buah, que rico está iso. De carnicería. E chourizos. E unha chistorra. Chistorras. Mira, en esta chistorra, este aceite da chistorra, vou utilizar despois para fritir nel os ovos da nosa francesiña. Vale.
Entón, mira, isto ahora tan pronto ferva, tan pronto empeza a quecer de todo, vamos a botar este jugo de carne e vamos triturar todo. Bueno, non lle dixen nada á xente da casa, pero pode chamar, 664-483-49, chamade a voltas co prato, porque hoxe sabedes que temos material do bo, material gastronómico do bo, material que ten que vir ver o noso convidado do día de hoxe, así que pase, por favor, Jorge de Santiago, un aplauso para él. Que tal, Jorge, como estás? Que tal? Encantado de estar con vos. Moitas grazas. Bueno, Jorge que é divulgador gastronómico, vamos dicir así, non? Sí. Queda un pouco... Entón, hoxe tens que ser un pouco tiquismiquis con eles. Bueno, malo será. Sí, vale. Malo será. Vamos ver que é o que está facendo Begoña, vale? Vamos. Veña, vente va aquí, porque non están facendo exactamente o que ti querías. Que tal? Non están facendo exactamente o que ti querías. A túa receita, por dicirlo así. Veña. Hola, Jorge. Que tal? Moi ben, Vamos encantado. a olvidarnos do que acaba de dicir Cañotas. Estou facendo un pepito, eu vou usar un solemillo de terneira ecolóxica, neste caso é de razas autóctonas, e uns tomates da miña horta. É o único que vou usar. É por si que lle vou a poñer uns alliños, e xa está. O que sí, vou fazer o pan. Que estaba facendo a masa, e agora xa se convertiu nesto. Canto tempo pasou? Para a xente que deixáchelo repousar, non? 4 horas. Vale, 4 horas fora, mira que bonita está, eh? Uau, que chula. Que chula. Está unha pasada, E dai cantas... Mira que globitos. Mira, cantas baguettes podes sacar dai máis ou menos? Pois aquí máis ou menos o mío salirán... Eu fixen unhas pequeniñas para facer un bocadillo así para persona normal. Bueno. Poderían salir 4 ou 6, depende. A ver, eu creo que somos bastante normais, non? Quer dicir, un pan pa nós, non? Un pan pa min, un pan pa Jorge, ben, non? Ben. Entendo eu. Pa ti, ao mellor facho un poquinho máis grande. Vale, pois fai o máis grande. Entón, vamos a dividir. Boa, que pasada, mira que bonita está. Mira que chula, Está impresionante. Boa. Entonces, agora, vamos a dividir en 4. Pau. E esta é unha maneira de traballar as masas, que é así. Tes que facer así, metendo pa dentro, Eso vale? creo que fixeche algunha vez xa, Fixo verdad? algunha vez, sí. Hai que empuxar con esta man e levála contra a outra, así. Ten estilo, verdad? Dalle así. Non é a primeira vez. Non é a primeira que faz. A ver, podemos ver outra boliña antes de marchar con Sí, mira. Así. Guau. E sempre calcando, así para este lado, para que nos cerre ben. Sí. E que nos quede a boliña ben lista. Primeiro fixamos a reposo en bloque, o que foi en bloque. E agora individuais. E agora vamos a facer en boliñas. Vale. Canto tempo ten que estar agora en individual? Pois individual, máis ou menos unha hora xa nos vai chegar esa temperatura ambiente. Pois non temos unha hora, pero vamos che dar un pouco de imaxe televisiva, vale? Así que damos un pouco de tempo a Begoña, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá, que está Xulio Cachistorra traballando. Arrímate. Hola, Jorge. Moi boas, benvido. Pois mira, estou facendo... Bueno, primeiro todo vou aclarar que a túa proposta é un dos meus bocadillos favoritos. E sobre todo co San Simón e co pemento verde. Pero non o vai facer. Vou facer unha cosa diferente que tamén me gusta moito, que é un poquinho versionar, traendo un pouco para a casa a francesiña portuguesa, vale? Entón, mira, eu sustituyo lingüizas, que seguro que a coñeces, además... Son moi fan da francesiña. Tamén. Bueno, pois a ver se nas estropeo. Porque mira, vou facer unha versión miña, porque eu son moi fanático da chistorra, gustame moito, entón voulle meter chistorra, voulle meter unha poquinha salchicha fresca. Boa, que rico vai estar. E a salsa vou a sustituir por unha española con un toque de perrins. Vale, unha salsa española que é unha salsa dos asaos de toda a vida da casa. De toda a vida, non? Pero a mí gustame moito, entón penso que vai casar moi ben con isto. Despois teño, por suposto, filete de tenreira tamén e un poquinho de lacón. Vale, vou facer un formato un poquinho máis grande para que nos collan hasta 2 ovos, así podedes compartir. Xa ves que os bocatas de Xulio normalmente cativos non son? Non, este é de ración completa. E o ovo, aproveitando este aceite xa tiznado de todo o resto da chistorra, do aceite, da grasiña. Desa grasiña, vamos facer despois aquí os ovos, que lle vai dar un toque tamén, así un poquinho diferente. Esta vou a reservar. Bueno. Esta é un poquinho a miña francesiña idea. con ovo, eso pode estar espectacular. E chegou un momento, Jorge, non que me tes que dicir máis ou menos por onde van os tiros. Cal das dúas crees ti que no teu padal pode despertar máis interés? Mira que de entrada pensaba que como ela é un pouco máis fiel á receita, iba a ir por aí, pero estou tendo as miñas dúbidas, porque a verdade é que... É chegar aquí cheirar a chistorra. Claro, a chistorra, a longaniza máis fresca, bueno, hai que esperar. Veremos que é o que pasa, vou te mandar ao sofá dos sufridores, despois chámote, vale? Un aplauso para Jorge de Santiago, que está connosco na Voltas co Prato. Fixádemos que dúas receitas tan espectaculares temos hoxe no programa. Isto non é calquera cousa, Non é calquera cousa.
Vamos falar coa xente da casa, creo que está por aí Marisa de Ames. Marisa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? De Ames, do Milladoiro, Voute... Eres do Milladoiro. Sí, porque xa cando estuven aí, Ames, son do Milladoiro, tío. Perdón, Milladoiro é Concello de Ames, non? Bueno, pero eu digo, ayer... Vale, é que vos sodes como a min, eu sempre reivindico a parroquia, entonces, bueno, vale, enténdote perfectamente. Contame, eres de comer bocadillo de pepito de tenreira ou non? Eu de todo, me encanta todo, son de Bodente, tío. És de Bodente como a nós no programa, non, Marisa? Mais ou menos, tanto como ti non, Vale. E se tes que escoller algo do que están facendo xe aquí os cociñeros, que vas máis? Polo de Begoña, que é así un pouco un bocadillo de pepito máis tradicional, pero está facendo pan ela, ou pola francesiña versión Xulio Mato? A masa de Begoña doulle un 10, para empezar. Ainda non probou, Begoña? Que pasada, moitas gracias. Fixadevos que pedazo masas, eso vai estar espectacular. Ollo o dato, a masa de Begoña... Un 10 grande, Vai estar boísima. Pois, Marisa, mándoche un bico moi grande, de verdade, Marisa, do Milladoiro, Concello de Ames. Así me gusta. Mándoche un bico grande. Gracias por chamar. Chao. Saludos para todos, que son geniales, ¿vale? Moitas gracias. Chao. Chao. Ai, poucas cousas prestan máis que cando hai fame, un bo bocadillo. E se a materia prima é boa, bueno, non fai falta complicarse moito. Hoxe rendemos homenaxe a un clásico con nome propio, o Pepito de Tenreira. Cóntase que o bocadillo naceu en Madrid no desaparecido Café de Fornos grazas a un cativo chamado Pepito que toleaba polo filete no pan. Non sabemos ata que punto é certa a historia, pero o que sí sabemos é que o Pepito pronto conquistou toda a península. A súa composición non ten moito misterio. Un bo pan e carne de primeira calidade. E diso en Galicia, a verdade, que imos sobrados. Podemos acompañalo con queixo, pementos ou tomate, pero a versión tradicional leva como moito un pouquiño de allo frito. Xa vedes, non hai excusa para non facelo. E se queredes complicarvos un pouco máis, animadevos coa francesiña dos nosos veciños portugueses. Lembrade, como sempre, que as nosas propostas están en donde? En @voltascoprato. Se non nos seguides, mal feito. Vamos con Begoña Vázquez. A ver, mira como medrou. Mira. Medrou moitísimo pan, Mira que bonitas están. Medrou moitísimo. Mira que bolas. Guau, parecen queixos, de verdad. Todo relacionos co queixo. Parecen queixos de Arzúa, non é broma, Bueno. É que non ves tú, é verdad. Despois desto... Teuche igual. O que vamos a facer xa vai ser a forma da... Do que é a baguette, non? O pan francés. O que non queremos é que nos perda ese gas que ten dentro, vale? Entón vamos ir dando así, formiña, vamos ir metendo para dentro. Tes que ir pouquiño a pouco, Vale, pouquiño a pouco, así. Vale, porque o gas é o que despois lle dá esa esponxosidade por dentro. Entón vamos ir dar así, e vamos a enrolear así pouquiño. Vamos ir metendo así. Que guai. Vale, así. Vale. E agora así. O sea, que así é como os franceses máis ou menos fan a baguette. Sí. E despois vouche contar unha historia. Veña, historia de Begoña, agora ou despois? Sabes que en Cea hai moita panadería en Cea? Home, xa. Pero sabes cual é a firma do panadeiro? Sí, o corte. Exactamente. Pero todos o diferencia en cale de cale. Todos fan distinto. Entón, ti vas a facer o corte de Begoña. Eu vou facer un corte así, unha X. Unha X. Ese é o corte de Begoña. Sí. O corte rioso ou o corte de Begoña? O corte de Begoña. Bueno, o corte de Begoña. Como tú queiras. Sí. A ver, vamos ver outra. Facemos outra. Sí. Aí, vámola metendo. Sí. Mira que o globito. Mira como os globiños quedan aí. Ves, isto é que está ben feita a fermentación. Vale, que é importante. Claro, non iba a estar mal feita. Onde te fermenta unha masa se non fermenta fora? Na barriga. Na barriga. Na barriga, claro. Claro. Entón facemos as puntiñas. Ten que estar ben fermentada. Sí, claro, importante. Falla os cortes aí de X. Aí está. O xe de Begoña. Que guai. Vámonos pasando. E ahora, dixo que ia facer 4, a ver o que saca de aí. 4 fixen. Vai facer 4, a ver, canto tempo teñen que ir ao forno despois? Mira, ves esos vasiños que teño aí con agua? Sí. 10 minutos, vale, 180 grados, cos vasiños con auga. Cos vasiños con auga dentro do forno. E co calor solamente por a parte de abaixo. Vale. Vale, e despois outros 10 minutos, sí. 10-15, depende do forno, vale? A 180, sen os vasos. solamente, no, por arriba e por abaixo. Vale, primeiro só por abaixo, despois por arriba e por abaixo, pero sempre cos vasiños de auga. Sempre cos vasiños. Vale. Vale, entón, o que ten o teu Pepito é que non vale para facer en 5 minutos. Non vale para facer 5 minutos, pero non hai nada máis bonito que facer un pan.
claro, se temos presa para ir á playa, queremos levar un bocadillo Pepito de tenreira... Falo o día anterior o pan, que non lle pasa nada. Facémolo desde... E ademais, este pan ten unha cousa, que eses 10 minutos que lle das antes, con 180 grados, o que faz é poder congelalo. É como unha precaución, podela congelar, e despois podelo volver a fornear. E fornealo de segunda vez, claro. De segunda vez, sí. Moi boa idea ese tamén, podemos facer moitos, congelalos e despois comelos como se estiveran relativamente frescos. Veña, marchamos con Xulio Mato. Imos alá. Ai, o home da chistorra, Mira, chistorra feita. Mira, boa. Longaniza feita. Que rico, tío, chistorra, longaniza, a ver. E sobre todo, que vas a probar agora, a miña salsiña. Mira. Mira pa aí. Esta é a salsa que fixeches, a salsa coa que fixeches. Esta é a salsiña que fixemos cos osos. Atención, Mira, a cebola, o allo, a zanahoria, verdad? Está super rica. Un toque de salsiña perrin, sal, pementa... Está moi boa, E na máis. E levaba como que era o que levaba? Como que levaba? Un fondo oscuro. Un fondo oscuro. Un fondo oscuro que fixemos torrando os osos. Vale, pois coa pregunta de que concurso. Como se chama a salsiña que preparou Xulio Mato? Un fondo oscuro. Un que? Fondo oscuro. 664-483419, chamade a voltas co prato. Recordade que o caldo que usou Xulio para a súa salsa é... Un fondo oscuro. Aí está, 50 euriños en xogo. Mira, e agora vou marcar un poquinho o lacón. Porque xa, como teño bastante montaxe, teño que empezar xa... Sí, a verdade é que... A ver, eso non vai ser un bocata, vai ser un bocadillón. Eu se che dixen que facemos bocatas para tratar dos té. Sí, de saudalos. De saudalos. Hola, señor Bocata. Que tal? Que tal? Mira, o pues pan. Mira, marcamos un poquinho a... O pan... A francesiña moitas veces fano con pan de molde, non? Sí, este é un pan de molde, pero un poquinho máis... Que tira un poquinho máis a rústico. Sí. Pero, bueno, porque é un poquinho máis agradecido, ten un pouco máis de corpo. Ela é porque quere facelo máis grande. Eu quero facelo máis grande. Non é por outra historia, é porque quero facelo máis grande, porque lle gusta facelo así, en tamaño industrial. A mí gusta máis grande, sí. E que fixadevos que rebanadas de pan, temos xa aquí. Entón, agora, según vai planchando, xa vou ir botando para aquí. E xa vamos poñer aquí un poquinho ao lume a grasiña que tiñamos reservada. Esa grasiña, aí vai facer, señoras e señores, ovos. Os ovos fritos. O sea, para o colesterol tamén ben este bocado. O colesterol vai todo ben, pero sobre todo camiñar todas as tardes un ratiño. Eso está a ruta do colesterol. Eso está. A ruta do colesterol. Para podernos pegar estes homenajes, non? Despois de comer o bocadillo de Xulio, ruta do colesterol, todos e todas na casa. Porque si non, mal vamos. Bueno. Ten unha pinta. Bueno. Forno de Begoña. Vamos con Begoña. Puxo o forno sin chamarme. Puxo o forno, realmente fixo unha falta de respeto enorme, porque... Bueno, menos mal que vai estar espectacular. Eu teño que avanzar. Sí. O pan leva o seu tempo. Guau. Fixade, vos, o pan francés que fixo Begoña Vázquez, a baguette. Que ten boa pinta, Quedou espectacular, Bego. Moitas gracias. E botou 10 minutos primeiro co lume só por baixo e 10 minutos co lume por baixo e por riba. Por baixo e por riba, sí, para que se nos faga tostadiño. Moi ben, entendo que aquí xa estás a tenreira, non? Teño o solomillo, xa se está facendo, e os años confeitados. E o que vamos a facer é aproveitar un poquinho dese aceite. Así voulle botar aquí no solombo. Para que lle dé un poquinho de sabor. Sí. Así. Vale. Ese é aceite do allo. E onde que se fai co pan? Comelo. Non se vai facer. O pepito tradicional levan os allos. Estes van ir despois por riba. Vale? Pero agora, o solomillo pouco feito. Vale. Pois, agora botámoslle, apartamos o solombo. Que pasada. Vamos a cortar o pan. Eso levaba pementa e sal tamén, non? Pementa e sal, sí. Un poquinho de pementa e sal. Vale, entón cortamos o pan. Cortamos o pan. Aí o temos. Que chulo. Fixadevos que bonito o pan, E o pan vámolo pasar nesta salsiña que nos queda do solombo máis do allo. Ai, que me queime. O pan está super chulo, mira, a xente da casa porque vexe un pouco o pan por este lado, porque é unha pasada. Aí está, dai a volta para que se vexamos. Aí está. Aí está, ves? Tostadiño ahora. O pan do bocadillo ten que ir un pouco tostado. Sempre. Porque eu odio a xente que non o fai. Que non o fai. Mala xente, esa xente non merece nada. No. Nada. Eso non. Nada. Hai que tostar un pouco. Que podemos facer con esa xente? Desterrada. Eso nada, purgatorio. Quitarlle o carné da galeguidade? O purgatorio. O purgatorio. Hasta que tosten o pan. Vamos con Xulio que vamos a repartir cartiños, veña. Que é isto, Xulio? Isto é o que chamaríamos un trifásico. Madre mía. Hola, Rocío de Santiago, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Acabas de ver o bocadillo que fixo Xulio? Sí?
Que che Moi boa parece? pinta. Que che parece? Pintaza. Ti crees que Moitas gracias. daríalo, o sea, comeríalo todo, serías capaz? Sí, eu son de Bodente, eu son de Vale. Bodente. E seguro que sabes tamén a resposta dos 50 euriños, non? Sí, sí. Por veña, imos alá. Hai a pregunta. Como se chama o caldo que usou Xulio Mato para a súa salsa? Un fondo oscuro. Moi ben. 50 Moi ben. que van para Santiago de Compostela para o Rocío. Rocío, se tes que escoller que colles, o de Begoña ou o de Xulio? Eu penso que un pouco de cada un. Xa, pero neste programa hai que escoller, Rocío, é así. Pois, a ver, eu decántome moito polo pan. Quedaríame co de Begoña. Polo pan de Begoña. Bueno. Pues vas perder a francesiña. Vas perder a francesiña de Xulio, aí está. Bueno, tens que vir un día a probar aquí unha receita, vale? Vale, moitas grazas. Veña, un Boa bico. tarde. Grazas. Chao, un bico. Chao. Marcho con Jorge porque están eles aquí montando e voulle preguntar a él como lle vai aí na zona dos sofridores. Veña, adiós, Xulio. Chao. Levo 2 días traballando e de verdade que xa estou... Xa tiño os cadros... Se falta de costumbre, gaño. Jorge, ai. Estou xa... Bueno, logo recuperas con eso Bueno, rapidamente. sí, ti viches a torre que ten aí, Xulio? Estou vendo, sí. Esa torre asusta, De ración, sí. Esa torre... Eu digoche que estaba mirando para ela e estaba me pedindo papas o corazón, Sí, a verdade é que impresiona. O da ruta de colesterol desta tarde vai ser longo, sí. Pero ten que estar espectacular, Sí, a pinta é tremenda, a verdade que sí. É que claro, sabes que pasa? O sofá dos sofridores condiciona un pouco porque estás moi pegado a esta mesa e non ves tanto a outra. Bueno, pero vas vendo tamén, Sí. hai, bueno, vai estar a cheirando. cousa reñida, cheirando, porque cheirando. ao final estás aquí e dan ganas de ir para a cociña xa. Escoita, a ti gustache, decías antes que che gusta a francesiña, pero gustache co mollo que lle botan eles, coas súas salsiñas? Sí, a verdade que sí, xa que vamos con todo. Eu tamén. A min gustame que un terren aí cando está todo coberto de... que pasada, que me A é unha cousa... experiencia completa, A experiencia así hai que completa. disfrutala. Bueno, pues veña, levántate, vente comigo que xa chegou un momento de probar, non voltas co prato. Veña, imos aló. Ala. Xulio. Pois aquí estou, mira, xa teño a miña salsiña tamén Xulio está rematada. agobiado porque non lle chega o tempo. Non me chega o tempo a nada. Eu xa teño controlado. Que ten moita faena. No, así que me chega o tempo. A semana pasada agobiábase porque tiña que presentar. E esta semana agóbiase porque non lle chega o tempo. Chégame o tempo. Mira, xa estou saseando. Mira. Vou facer como diste, vou enterrar este sándwich en salsiña. E xa teño aí os ovos, que mira que pintaza están collendo. O sea, a xente na casa non se dá conta realmente do grande que é o bocata, É grande. É grande ou non é grande? É inmenso. Mira. Eu tamén, Ti tamén. Mira. Temos as mãos grandes, pero é que o deste bocata é unha cousa sen traza, Que pasada. Fijastervos que a man de Cañotas está a estrenar de traballo, Está, nunca pao a auga pegou. Bueno, despois de ver este pedazo de bocadillo, agora pasaremos con Begoña. Pido un fortísimo aplauso para o maravilloso Xulio Portugués Mato. Un aplauso para él. Obrigado. Que pasada, Que pasada de francesiña. Vamos con Bego a ver como vai a co seu pan. Veña. Equivou. A ver, ponte. Hola, don José. Bueno, teño o pan tostadiño. É importante. O tomate non me gusta triturado, gústame así. Yo la vi. Adiós, Ah, sí. don Pepito. Pintaza tamén, Restregamos o tomate. Teño aquí os alliños. Os allos que os Fritos. fixo é curioso porque os allos fixos completamente nunha tixola aparte. Fixos todo nunha tixola aparte, só os allos. Só os allos, sí. E aproveitei un poquinho do aceite para depois darlle un poquinho de e sabor. despois botaches o aceite do Tamén. allo donde estabas coa tenreira, O solombo, sí. O solombo. Aí vai. Jorge está calado. Non teño palabras. Jorge está mirando, estás calado mirando. É que estamos nos dous extremos, non? Sí. O máis exuberante e a versión minimalista. Que están as dúas, que é unha pasada. É o bonito. Non o dixen, pero voulle pedir tamén un fortísimo aplauso para a nosa maravillosa Begoña Francesa Vázquez. Vamos á zona de probado, veña, vente por aquí. Porque hoxe veunos un estilo portugués e outro estilo francés. Aí está, Jorge queda aí. E, mentras tanto, vamos facer a pregunta de concurso. Como se coñece o pan de Begoña? Como se coñece? Pan francés. Válenos con pan francés. Válenos con pan francés. Como se coñece? Pan francés. 664-48349, chamade 50 euros. No voltas co prato. Jorge, peléate aí. A ver por onde lle metemos man a isto. Bueno, Peléate aí.
Libre albedrío, aí hai libre albedrío. Mi madriña. Comezamos por aquí, logo. Sí, por onde ti queires. Pois mira, este é un bocata destes de facerlles unha reverencia. Sí, o que decía Xulio, non de tratado de vostede. Señor Bocadillo, é celestial, é como... Eu, a veces, cando chego ao ceo... Un non sabe moi ben por onde entrar. Non hai unha forma elegante de facerlo. Eso é como chupar a cabeza dunha cigala. Tal cual. Así que nada, mamá, non mires. Faime o favor. Eu cando chego ao ceo voulle pedir a San Pedro un na entrada. Un destes na entrada. Vamos repartir cartiñas, veña, imos a Vila García, que se teñen que estar torrando ali. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola. Estades vos torrando en Vila García ou non? Pois sí. Sí, non? Imagino que ten que facer un calor infernal. Ademais, foi agora a festa da Mixe de Carril, non? Este fin de semana. Pois sí, tamén. Ves? Estades a tope, así me gusta. Bueno, vamos polos 50 euriños. Como se chama ou como se coñece o pan de Begoña Vázquez? En francés. Moi ben, pan francés, 50 euriños que marchan para Vila García. Para Carmen. Carmen, un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar. Nada, vente por aquí cando queiras, vale? Gracias a vos. Veña, Caloguiño, chao. Podes comelo outro, Que bien que parou como... Pero eu creo que parou... Eu creo que parou porque lle estaba baixando. Por educación. Sí, a paradiña portuguesa, non? A paradiña portuguesa, claro. Estaba aí sufrindo, pobre Jorge. E sabes que pasa? Que igual tiña que comezar por este, que era un pouco máis suave. Claro. Estaba deixando aí un momento porque... Podía ser. Un despois do outro. Pois... Jorge de Santiago, chegou un momento de verdade, cociñeiros dade máis mans. Xulio, que? Como te sentiches na volta? Ben? Moi ben, moi tranquilo. Nada que ver. Pois imos alá. Jorge de Santiago, despois de probar estes dous mastodontes da gastronomía, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Pois fantásticos os dous, parabéns. Complicado, pero o gañador ou gañadora de hoxe é Begoña. Begoña Vázquez! Begoña Vázquez, que todos pensábamos que podía ser a francesiña, pois foi Begoña Vázquez. Había dúas opcións. Había dúas opcións. Bueno, señoras, señores, nós mañán faremos máis receitas aquí na Voltas co Prato. Continúen con nós, con a Galega. Co Hora Galega, vémonos mañán. Chao. Piquiños.